O Coliseo Noela acollía na noite de onte a posta de longo de Fran Pérez como candidato do Partido Socialista e tamén do equipo que o acompañará no reto de acadar a alcaldía de Noia para os socialistas. Ademais de numerosos simpatizantes e militantes do Partido do Puño da Rosa, a nivel local e comarcal, no acto contou tamén coa presenza do secretario xeral dos socialistas galegos, Valentín González Formoso. Na súa intervención, Formoso destacou a valía do candidato, o que sinalou como a mellor garantía para que Noia recupere de novo o seu protagonismo. Fran ten unha enorme forza personal, un enorme coñecemento, o seu equipo, ademais, ten unha capacidade de formación máis que acreditada para inyectarlle esa ilusión, esa nova marcha que necesita Noia para recuperar liderazgo a nivel comarcal, para recuperar liderazgo, ademais, a nivel galego e, ademais, ter a capacidade de acompañar todo o talento que agroma na sociedade noiesa dende hai décadas e que ten a condena de ter que marcharse desta vila dende hai décadas. Na súa intervención, Fran Pérez incidiu na necesidade dun cambio de rumbo na política municipal, que, segundo el, só viría da man do Partido Socialista, a única alternativa seria de goberno. Os resultados dunhas eleccións non se saben hasta que se conta o último voto. É certo. Pero o ambiente que se percibe na calle de desilusión e desencanto e as constantes promesas incumplidas por parte deste goberno fan pensar tres cousas. Primeiro, o Partido Popular non vai ser quen de acabar a formación de goberno. Segundo, a única alternativa de goberno somos nós. E terceiro, só está por decidir a forza do noso goberno, a cantidad de concelleiros que quitemos para poder gobernar con absoluta voluntade. E aí pido a vosa confianza e un acto de responsabilidade para conseguilo, para conseguir a forza suficiente para facer a nosa política. No acto, Pérez contou tamén co arroupo de destacados membros do partido, como é o caso da alcaldesa da Coruña, Inés Rei, o rexedor de Ames, Blas García, e o secretario xeral dos socialistas na Coruña, Bernardo Fernández Piñeiro.